La famosa. Mira lo que tenemos aquí. Isabel, viene ese mal momento. Dios. Pero no te digas Chulada. Imos ver se me atrevo con Imos ver se Cristina colle o que ven sendo unha falsa coral. A cabeza é aí, Colle non? por aquí. Aí está Cristina, Ai, collendo pobriña. a falsa coral, os medios de comunicación vendo todo este reportaje. Se ve que a colle con moitísimas ganas. Miradea. Aí. Así, que fai... Xa está. Aí, así. La piel es Toma, Carlos, toma. colgar un vídeo. Non, non vai con mamá. Estás poñendo tensa. Vete con mamá. No. Vete Xa con está, mamá. Xa está. Octavio. Xa podes comprobar a que hai montada aquí. Con este checo. Bueno, teño que cerca está. Mira como bota a lingua. Que tens que dicir? Como que teño que dicir? Teño que dicir que... Non, Trinca. Bueno, que va, este home, atención, é unha, senón a máis importante novidade da tarde para esta nova temporada. Aquí Temos estaremos. a sorte de ter a Octavio connosco na tarde. Todos, podemos dicir o día xa? Podemos dicir día. Pois di. Pois o próximo venres, día, que non me acordo que día é do mes. 8. Día 8. Ali nos veremos, ali nos escoitaremos e ali estaremos falando de bichería. Todos os venres cousa na seria, tarde. cousa seria, Aquí temos o cobarde desaparecido. Non me gusta nada as cobras, os lagartos ainda os soporto. Pero hai máis cobardes porque María Xosé Rodríguez sigue pechada, por si acaso. Pois xa vistes quen era a novidade. Unha das novidades e, bueno, temos, aparte desa novidade que hoxe coñecistes no programa, temos un par de despedidas. Ademais coincidimos dúas despedidas aquí. Alberto, non te fagas o despistado, Estou escribindo a quen lle tocou o premio, No Facebook, a la que lle mandaron. Pero eu creo que Alberto queda contento de irse da tarde. Jesús, mi madre querida. Vamos, vai ser unha persecución. Bueno, Alberto seguiremoslo, ainda que non este na tarde, está na Radio Galega, entón algunha vez lle coincidirá vir por aquí e seguiremoslo vendo. E a María veremosla un pouco menos, porque deixa de colaborar todas as semanas, pero claro. cando haxa temas de decoración, Aquí vai ten que xo ser a nosa demanda, experta. vai a ser agora a decoración, vai xo demanda. O que si lle dixen a Alberto que espero non colaborar con el porque están informativos e que non teña que vir a ver. Non, claro. Que pode pasar? Que Para que medo. veñas a informativos unha decoradora? Non sei. Non sei, relanzar algunha feira sectorial destas ou algo así. Bueno, pois o luns volvemos, non temos moi claro con que frecuencia vai volver a canle de YouTube. Gustaríanos que nos deixarades comentarios aquí de se queredes vídeo semanal, vídeo diario, Complicado. que é o que vos gustaría. E nada, a partir do luns renovase a tarde con moitas novidades, Moitos entre bicos a elas todos. ampliación do horario ata as Cuidado un 8. bico a gris. Casi nos damos aquí un... Aquí femos unha despida aquí ao loco. a lo loco. Eu eso en privado. Bueno, despedimos, pero a continuación vou vos poñer un documento que é unha cámara oculta gravada de Alberto Ribeiro cando soubo que marchaba da tarde. Pegando saltos. Sí, non é fastidio.